O tardeo está de moda, e Noia tomando como exemplo iniciativas que están a funcionar noutras localidades galegas, non vai a ser menos. A iniciativa partiu de 4 locais hostaleiros do casco histórico, o Tebeo, La Parra, Gaset e a Adega do Pazo, que coa colaboración da Concellería de Comercio promoven a primeira ruta dominguera. A iniciativa arrancará xa este vindeiro domingo con actuacións en directo e sorteo de agasallos. A idea é que se realice cada 2 domingos e se prolongue tamén ao longo de todo o verán. Vamos a iniciar este domingo, vai haber un domingo sí, un domingo non, para tampouco cargar demasiado. É verdad que desde que a iniciativa esta saleu por parte deles, estamos tendo solicitudes a veces de personas que están dicindo, bueno, pues quizá o sábado tamén se podría facer. E, bueno, o esforzo por parte deles eu creo que é bastante grande, co cual vamos a empezar con ese domingo sí, ese domingo non. E o que se trata é eso, de ofrecer un servicio máis de tardeo, aguantar a xente canto máis mellor no noso concello e aproveitar que o domingo nos diferencia de todos en canto ao mercadillo e que a xente xa acude, non? Entonces, bueno, estamos abertos a todo, agradecerlle a estes locales hosteleros e sobre todo que a xente este atenta porque tamén vai haber sorteos. E sorteos eu creo que por parte dos patrocinadores eu creo que van a estar moi ben, pois vais a sortear un xamón, o sea, bueno, sorteos que teñen certa categoría. Os negocios promotores desta primeira ruta dominguera contan ademais coa colaboración da Adega Paco y Lola, Vermú Pobarelo e Torre de Núñez.